Ola, bos días, son as 9:30, de novo tempo para información de Ourense en Radio 5, Todo Noticias. E agora sí, Gonzalo Pérez Jácome, bos días. Que tal, bos días? Bueno, queríalle preguntar en primer lugar pola noticia coa que abría precisamente os titulares Malena. Pachi Vázquez, acusado por prevaricación, foron 37 contratos na época en que era alcalde do Carballiño. Bueno, que opinión ten? Bueno, pois, isto que é un secreto, o que está pasando agora que é un secreto a voces, o sea, o que pasa co tema dos enchufados é o que ocurre na Xustiza Española. Onte salía a noticia de que o Banco de España había advertido da corrupción dos Puyol e nadie fixo nada. Bueno, pois, o mesmo ocurre cos enchufismo. Todo o mundo sabía que estaba enchufando a xente en todos os concellos e nadie facía nada. Todo o mundo sabía que os pisos se vendían en diñeiro negro e nadie facía nada. Entón, isto é España. Entón, o que ocurre con Pachi é totalmente normal. Enchufou a xente, supoño que sí, como en todos os concellos. E agora vaise por il, eu vexo ben, e o pena que non se vaya por todos os que fixeron, que foron prácticamente todos. Porque máis é algo normal. Non facelo sería, vamos, que serías un rarárbit se non o faz, o sea, enchufar a xente. Porque era a norma. Que casualidade que sexa 10 anos despois, 10 días despois de que anunciara a súa candidatura, parece que hai unha persecución, unha caza ao político. Sí, pero a margen deso, o raro é que non ocurre con todo o mundo. O sea, non o raro para mí non xa que ocurre efectivamente o que dices tú, pues seguramente é triste, o mellor que sexa que sexa intencionado ir a por il. O que é raro que por defecto non ocurra isto con toda a xente que o fixo, xa por defecto, é que non entendo. A culpa da xustiza española, do sistema. O sea, que terían que actuar de oficio. Home, es que eso é o gran cáncer da xustiza española, que non é todo oficio, é o gran cáncer da xustiza española. E o que ocurre tamén na xustiza española é o tema de que, sabendo que cantidad de xente está facendo delitos, está prohibido en España o que chaman que é inducción ao delito, non pode facer unha proba de inducción ao delito. Pero en Estados Unidos sabes que se fan trampas para cachar os posibles corruptos, non? Cando se falla un montaxe de que é unha trampa. Eso aquí en España está prohibido. Entón, claro, está todo a favor do que delinque. Entón, isto é un cachondeo. Aquí hai que partir da presunción de inocencia. Bueno, sí, pero para partir igual, por facer un experimento non pasa nada, fan ali en Estados Unidos, a ver se é o tipo correcto ou non. Pero é verdade que hai unha sensibilidade especial nos últimos tempos, quizáis porque hai tamén a nivel social, non? Que haxa tantos casos de presunta corrupción ou de corrupción demostrada, non? A ver, a corrupción sempre existiu, pero en plan masivo. Agora estánse intentando pouco a pouco, estánse detectando casos, pero son moi pequenos. Pero bueno, sí, supongo a xente que está máis sensibilizada porque cando chega auga ao cuello, a xente, bueno, é normal, non? Bueno, podemos falar do pleno do Venres, que estuvo moi movidiño, non? Bueno, vostede como azote da clase política da casta, como dirían os de Podemos, non? Parece que bueno, en algúns momentos, bueno, a pregunta é directa. Cree que hai certa animadversión contra vostede dentro do Concello por parte da alcaldía, digo, a raíz da expulsión do outro día? Parece que non había motivo para facelo, non? Era supoño. Pero bueno, vostede como ve a situación? A ver, primeiro, o tema da casta, faime gracia, porque todo mundo dice que é unha palabra que lle acuña Podemos, e o tema da casta é un libro que había salido fai 4 ou 5 anos sobre unha persona, que foi un italiano que escribeu un libro sobre a casta política, o sea, quero dicir, non é un término que é propio de Podemos, digo porque moita xente fala deso e realmente os que fixeron é apropiarse desa palabra, igual que o nombre dele Podemos é unha copia de Obama de Yes Weekend, non? Bueno, en fin, ese matiz. O tema de que, por exemplo, se efectivamente, o que eu digo sempre deles, en vez de chamarlle casta, sempre digo que entre eles non se che morden, porque quedou totalmente plasmado nese día. Entre eles, Rosendo interrumpe o pleno moitísimo máis que a min, os do Bloque tamén interrumpen o pleno moitísimo máis que a min, e simplemente fomos expulsados neste mandato Susana, de Democracia Ourensana, e eu, de Democracia Ourensana, o sea, contra eles non van. A hora da verdade, eles fanlle falta, porque viches que aprobaron a modificación de crédito gracias ao Partido Popular. Nos temas realmente importante, entre eles poñense de acordo. Entón, eles realmente forman todos igual, entre eles non se che morden, e lo que ocurre é eso, a tremenda, lo que eu estaba dicindo eu ao alcalde, mire, usted non é un juez justo, porque, claro, como juez que preside aquello, ¿no? Porque non lo é unha persona tremendamente injusta, e o que fixo foi, pues eso, ser totalmente, non foi para nada imparcial. E por iso a miña expulsión, eu penso que é un agravio comparativo, porque un agravio comparativo tremendo cos demais dali. O momento, vostede que quería plantexar? Que estaba dicindo nese momento? A ver, estaba sacando a luz... Unha moción que... A ver, o Partido Socialista, o grupo de goberno, decidiu que a carreira de San Martiño fora de pago. E votou a favor solamente eles, porque como había que votar o reglamento en bloque, eu astívenme, aunque estou a favor de que se pago, eu astívenme porque era o reglamento en bloque. Entón, o único que aprobaron ese reglamento é o PSOE. Entón, a carreira fixose de pago. Entón, fixeronse as inscricións en internet, fixeronse os carteles, se presentouse a carreira e dixose que iba a ser de pago. Entón, nós fixemos unha moción para que se debatira de por que era de pago e se refrendara en pleno que iba a ser de pago. Entón, claro, o PSOE, que foi o que puxo de pago, votou en contra de que se fose de pago, que é a maior inercia que eu vin na miña vida nese concello.
aunque é realmente algo que non afecta, que non é de gran relevancia a nivel económico, demostra realmente o desastre que é. Entón eu advertinos deso, oye, pero acaban de votar en contra, pero que hacen? Pero son unhas cabezas de chorlito. E aos tipos le daba igual, e al salir de allí, dixéronme eles ao salir de allí, yo non sei ni lo que voté. A mí vi que le levantaba la mano el de al lado e levanté la mano. O sea, esto así es como se gobierna el Concello de Ourense. Claro, esto, gracias a Dios, es un tema pequeño, de pecata minuta, porque son realmente 3 euros é unha atrapallada. Pero imagínate en cousas importantes, fais igual. Por qué? Porque son uns ineptos os que nos gobernan. E quedou plasmado ali. Ese é o tema. Bueno, pero hai xente que tamén é verdade que o acusa de provocar con descalificacións, falando cando non é o seu turno. Non fago intencionadamente. Eu fago nese momento, calquera que vexa as imágenes ou vira a situación, é que realmente a min a sangre ferveme nese momento. O sea, foi unha reacción de que me fervía a sangre. Ese momento. O que pasa é que o tema político, a veces, non sei, xa sabes, cando... A veces eu cometí o error de cando facíamos tertulias en cafés, pois a veces, non sei, poñerme louco cando nun café non ten sentido falar, se poñes louco falando de política. E eu xa non o fago, pero que no Concello, aparte eu onde realmente hai que facelo. E claro, aí non aguantei esa inepcia, non aguantei. É difícil, bueno, para vostede parece que non, pero en política hai moito postureo, por decir de alguna maneira, non? O político rara vez di o que pensa ou... Claro, porque son hipocresía absoluta, claro. Vostede dá a impresión de todo o contrario, sí, non? Claro, que senón, se tú te metes en política xa mentindo, se tú non dices o que pensas, estás mentindo. Entonces, claro, para eso non me meto en política. Eu me metí en política por ideais. Non me metín por intereses como fan casi todos. Tú mira que casi todo o mundo que está en política sale beneficiado de algún modo. Ou en calidad de vida, por exemplo, Rosendo dice, bueno, que eu gano menos que mi médico. Pero se estás aquí é porque, é decir, en calidad de vida. É decir, non é o mismo estar aí atendendo, con todo respeto, os velliños en San Cepián de Viñas, que estar de subdirector, como vicepresidente, ¿no? Vicepresidente. La Diputación está ganando un sueldo prácticamente igual, porque gana prácticamente lo mismo, o mismo alcalde. O alcalde dice, no, que en política gano menos, sí, pero que gracias a ti a túa filla está ganando 2.500 euros líquidos, que se tú foras para Facenda, a túa filla non os ganaba. E, sin embargo, nós, en política, eu solamente perdín, vamos, económicamente estou perdendo cuartos, e en calidad de vida, pois tampouco gañei. O que pasa que fago por ideais. E xa digo sempre o mismo, eu se estou aquí é para gobernar esta cidade. E se non sou alcalde, eu non vou a seguir neste ritmo máis tempo. Se non estou na política, non quero estar para sempre. Eu quero estar para cambiar as cousas. Se non as podo cambiar, eu voume. O sea, a erótica do poder da que se falaba noutra época, pensa vostede que a orixe o cerne polo que moitos dos que están en política actualmente están en política? Bueno, por eso e por a comodidade, porque tamén a xente... Bueno, é un pouco heavy que vou dicir, pero certo, eu vi un documental que dicía que un 2% da población son psicópatas, un 2% da población, non? Entón non estou chamando psicópatas políticos, estou dicindo... Bueno, psicópatas da política. Entón unha característica que teñen os psicópatas é esta xente, chamanlle psicópatas de corbata, é un documental, bueno, unha vez saliu en redes, psicópatas de corbata. E entón esta xente ten unha habilidade especial para ir teprar os mellores sitios onde realmente pode beneficiarse. E eu penso que moitos políticos son desta clase, que realmente importa un bledo os impactos que teñen a súa decisión na cidadanía. Só le importa hai falta de empatía, que creo que é algo que ten en común co psicópata, ¿no? Claro, pues eso é o que decían, un 2% do psicópata le importa un bledo as consecuencias, só van a lo suyo. E entón é o que realmente eu penso, que moita desa xente ve a política, identifica e xa trepa e además unha característica dos psicópatas que eu, bueno, coñezo algún caso personalmente, é que saben moi ben con que persoas se poden beneficiar e van como un parásita. Bueno, presentou hai pouco tempo a súa candidatura, de momento non a lista da xente que o vai acompañar, non? Con que programa se presenta, con que ideas en principio? Supoño que continuistas en certa maneira, pero non sei se... Bueno, continuistas non, porque o programa electoral non gobernamos nunca. Nós o que temos agora do programa electoral é, durante 3 anos e medio levamos feito denuncias de todo o que creemos que está fatal, denuncias no xudgado e denuncias denuncias ante os medios de comunicación de todas as cousas que funcionan mal, e agora cando realmente vamos a facer o noso programa de que cousas están mal e como faríamos nós. Entón, agora en Navidade sacaremos o programa electoral, faremos un reparto masivo para toda a población, e despois na campaña electoral tamén, cando chegue maio, é realmente un programa electoral innovador e que sacaremos en Navidade, en Nadal. A característica principal, unha delas son 25 puntos, pero a primeira delas é que nós fomos o primer partido de España no ano 2001 que propuxemos o tema que ahora fala todo o mundo, que é a participación cidadana. Eso propuxémoslo nós no ano 2001, está nas hemerotecas, fuimos o primer partido de España en decir que a población tiña que tomar decisións que non se podía basar na democracia representativa na que tú elixes un representante e ele elixe todo, non. Ten que ser o pueblo que decida en que gastar as cousas. É como se vas a un supermercado, tú non lle dices a caixeira, elixe todo por min, non, cada un elixe o que lle dá gana. Entón, esa parametrización da política que nós propuxemos, e xa o fixemos no ano 2001.
E é a noso punto estrela. E despois destes 4 anos, supoño que tamén a visión do que un programa posible ou non tamén cambiaría. Sí, cambia moito. Eu había cousas non sabía que te decatas cando chegas dentro e obviamente cambiaron moitas cousas, non? Que cando ves como funciona, sobre todo como funciona a transparencia, que non é normal que, por exemplo, eu non sabía, cando tú fas unha reclamación no Concello de Ourense, que se fai unha reclamación, por norma non se contesta a nadie. O sea, están obligados, pero non o fan, porque tampouco hai sancións. Entón non se contesta a prácticamente nadie. Tens que facer unha segunda... Insistir. E en caso de que existas unha terceira vez va ao tema de como unha especie de comité de apelación, donde vamos nós, que se chaman comité de sugerencias, o sea, é un cachondeo. Entón eu chego ali e digo, oye, vamos a ver, ao normal é cando aquí se hace unha pregunta que contestar o cidadán, e se non sancionar o funcionario que non o fixo. E dice Penín, si, home, estou chego aquí a buscarme enemigos. Unha cousa, Gonzalo, que modelo de cidade defenden vostedes para Ourense, desde Democracia Ourensana? Como lle gustaría que fora a cidade de Ourense? Home, a cidade de Ourense, como me gustaría que fora, primeiro ten dos parámetros que nos queremos decidir. Un é o funcionamento interno do Concello, porque de como realmente, como cidadán, tes un Concello que che opera nas cousas, o tema da transparencia e iso, e logo xa como cidade, como tema físico, como tema de vivir, pois, home, eso xa é un tema xa particular de cada un, no sentido de cal é para cada un de nós a cidade idílica. Nese sentido, que ocorre? Pois Ourense ten algunha serie de carencias. Por exemplo, non ten un gran parque, quixose sempre propoñer, en época electoral sempre se propoñía que fora o de a finca Diputación, o gran parque, chegado o momento, especúlase e cámbiase por 5.000 pisos e por grandes almacenes. Entón, que ocorre? Ourense non ten un gran parque, é un dos problemas que ten, e despois o tema dos barrios, o centro está bastante coqueto, entre comillas, e o tema sempre de sempre, que o tema dos barrios están bastante abandonados. Básicamente, para hacer unha cidade máis habitable, máis onde todos, vamos, unha cidade de calidade de vida tremenda, pois hai unha serie de puntos que hai que mellorar, e que vamos a sacar eso no noso programa electoral. Somos a terceira cidade de Galicia. Hai moita diferencia, cree vostede que hai moita diferencia coas outras dúas anteriores? A ver, Ourense é eterna discriminada, porque, por exemplo, Santiago parece, en algúns temas parece Kuwait, con todas as infraestructuras que ten. Entón é tremendamente injusto a diferencia que hai entre Santiago e Ourense. Claro, Santiago é unha cidade rica gracias aos nosos cuartos. E depois Ourense é eterna discriminada no sentido de que, dende fai anos, Europa manda cuartos para Galicia porque é unha zona deprimida, pero claro, a zona deprimida é por Ourense e Lugo, e despois os cuartos van para a costa e para Santiago. Entonces, utilizándonos a nós para conseguir os cuartos de Europa e despois mandanse para a costa. Bueno, o que ocurre, o que xa se leva denunciado sempre. Turismo, termalismo é algo no que apostan os principais partidos, coinciden todos eles. Vostede tamén estaría de No, acordo? o sea, vamos a ver, el termalismo parece un cachondeo. El termalismo a nivel turismo es que o único que son unhas termas gratuitas, algunhas de pago gratuitas. O sea, termalismo podes facelo como un añadido de que che fai a cidade con un pouco de aliciente, pois que vivimos aquí. Pero realmente, como turismo, xa hemos visto que o termalismo, o turismo en Ourense caiu. O sea, creo que, bueno, eran ridículas as cifras. Segundo, a maioría da xente que ven as termas, moitas veñen sin facer aquí ningún gasto. Veñen en rulós, vanse tal, veñen xa ca comida comprada nos supermercados, o sea que realmente isto é de terceiro mundo. Pero había que enfocalo xa máis igual ese hotel, gran hotel, etc. Sí, un gran hotel, que nos no programa electoral vamos a falar deso, pero tens que facer un hotel, tú realmente xa en sanción de termal, tú non podes facer un hotel balneario un máis, tú tens que facer o mellor balneario de España. Pero, vamos, algo que realmente diga, bueno, Dios mío, pero es que non hai comparación con un sitio de España. E o que hacen esta xente que non entenden o concepto do marketing de buscar o hueco, que o chaman marketing, oye, mira, tienes que diferenciarte. E ahora mesmo lo que se hace, pues, las termas, la gente non sabe unha cosa. Están salteando as termas a unha empresa concesionaria que tenga da Chavasqueira e do Muiño, a zona privada. E la alquilan por 800 euros al mes. Si tú crees que eso es rentabilidade, 800 euros al mes. Está cobrando el Concello. En fin, non temos tempo para máis, seguiremos falando das previsións de Democracia Ourensana de cara á campaña electoral para as municipais. Gonzalo Pérez Jácome, moitísimas gracias por acompañarnos un día máis aquí nos micrófonos de Radio Nacional, e a vostedes gracias pola escoita. Ata mañá.